Bueno, bons días a todos. Comenzamos o pleno ordinario do 27 de marzo de 2018 cos seguintes puntos na orde do día. Primeiro punto. Primeiro, a aprobación. Se procede á acta da sesión ordinaria celebrada o pasado 27 de febreiro. Hai unanimidade. Segundo punto. Segundo, proposta de aprobación definitiva do acordo da Mesa Xeral de Negociación de 1 de decembro de 2017 sobre o sistema de avaliación de desempeño, procedimento de revisión da avaliación individual e creación da Comisión Técnica de Revisión na evaluación, consideración do sistema de carreira horizontal e revisión e modificación parcial da relación de postos de traballo da Deputación Provincial de Lugo. Sí. 6 minutos ao vocero do Goberno. Bueno, en principio creo que non me farían falta os 6 minutos, porque trátase de unha ratificación dun acordo dun pleno anterior, no que se trae a aprobación definitiva, despois de haber presentado desde os diferentes colectivos algunhas reclamacións ao acordo. Eran todas reclamacións individuales, e atendéronse unha parte e outra parte non se atendeu. Entendemos que non tiñamos que atendelas, co cual, pois, en principio, salvo dudas, é a proposta que ven ao pleno. Seis minutos ao vocero do Partido Popular. Gracias, señor presidente. Bos días. Vamos a ver, nos entendemos que esta RPT, que efectivamente pois ven, de algún xeito, a poder mellorar a situación de parte dos funcionarios e do personal laboral desta institución, é un tema sensible, é un tema no que nós sempre estaremos a favor de que se podan mellorar as condicións laborais de todos os traballadores desta institución, que ademais entendemos que son a parte máis importante dela. Pero entendemos que, e así nos lo dice tanto o informe da interventora como o informe do director de Recursos Humanos, non vai entrar en vigor hasta que se aprobe, por lo menos totalmente, a Lei de Presupostos Xerales do Estado. E dado que houve un número moi importante de alegacións, suxerencias por parte de distintos traballadores, nos entendemos que deberíamos deixala encima da mesa, porque creemos que houve cuestións, que houve alegacións presentadas por funcionarios que foron desestimadas, que entendemos que podrían ter estimación, e como, ademais, lendo literalmente o que nos dice o informe do director de Recursos Humanos, que dice, en calquer caso, co obxecto de acadar o maior nivel de seguridade xurídica, parece aconsellable demorar a súa aplicación, no que afecta ao gasto ata a entrada en vigor da Lei de Orzamentos Xerais do Estado para 2008 ou normativa que o sustituya. Por tanto, non, señor presidente, nesta primeira intervención o que lle pedimos é que en aras de buscar o consenso de todos os grupos políticos e poder levar adiante unha relación de postos de traballo que beneficie a todos os traballadores e que esas sugerencias presentadas que non foron alegadas que se retire da orden do día, podendo tramitalo cando teñamos presupostos ou estean atendidas esas reclamacións. Ademais, entendemos que debería ser preceptivo, sobre todo cando na aprobación inicial que fixemos no pleno do mes pasado se falaba de que algún funcionario había presentado unha alegación onde, de alguna maneira, nos responsabilizaba de que podía haber presuntas ilegalidades e, por lo tanto, caía sobre nós esa responsabilidade, entendemos que sería preceptivo que houbera un informe do secretario, dado que este RPT descansa, aparte sobre o informe da interventora, que é obligatorio, sobre o director de Recursos Humanos. Entonces, entendemos que por darlle unha seguridade xurídica aos funcionarios e saber que estamos aprobando algo legal, atendendo ás reclamacións presentadas, o que lle pedimos é que, hasta que teñamos ese informe xurídico do propio secretario, que se retire da orden do día. E digo no sentido de poder favorecer entre todos que se aprobe unha relación de postos de traballo que sea acorde cas necesidades dos traballadores.
decir que o propio secretario xeral desta institución é un dos alegantes, dos que presenta unha alegación que non se atende e que entendemos que deberíamos, de alguna maneira, poder darlle cabida ou unha explicación máis coherente por que algunhas alegacións se desestiman. Por tanto, a petición é que poda quedar encima da mesa para arranxar estes problemas que eu creo que teñen solución. Gracias. 6 minutos o voceiro de BNG. Moi bons días a todos e a todas. Benvidos ás persoas que nos acompañan hoxe neste pleno de agosto. Vir a un pleno destes e ter os pabellóns arriba con xente, non? A máis xente con distintas reivindicacións, por decirlo de unha maneira, non? A ver se collemos esa costume e pasa en cada un dos plenos que temos nesta institución. Indo ao que nos atañe, dende o BNG, vámonos a abster na votación desta RPT, a pesar de que na aprobación inicial votáramos a favor no seu momento, e vámonos a facer por varios motivos. En primeiro lugar, compartimos parte da argumentación do compañeiro, do portavoz do Partido Popular no sentido da inseguridade xurídica, non só por a propia manifestación do xefe de Servicios de Recursos Humanos, senón tamén dado que estamos nunha situación onde se están a revisar o que aquí se leva votando durante 2 legislaturas, cando menos, eu creo que de aquí en diante, cando menos, dentro do grupo do BNG, vámonos medir moito cada vez que teamos que votar a favor dunha proposta, porque está dando moitas voltas e nunca sabemos o que pode pasar no futuro. Máxime, cando temos a plena convicción de que hai recursos, de que hai alegacións presentadas que non foron atendidas, que no caso que sigan a súa tramitación xudicial, desde o noso punto de vista, a nosa humilde opinión, pois van ser aceptadas, por menos unha boa parte delas no xulgado, non? Non nos parece que seña moi procedente que unha cuestión tan importante como o RPT ao final teñen que ser os xuíces que determinen a súa trayectoria, por así decirlo. E por outra banda, eu creo que tamén é xusto dicir que existen unha serie de incomplementos, neste caso do Goberno da Diputación, en cuestións de persoal, neste caso co propio grupo do BNG, que tamén nos levan a costarnos moito votar unha proposta deste tipo a favor. Insisto que nos vamos a abster, tampouco vamos a votar en contra. Aquí, hai xa máis dun ano, o BNG trouxe unha proposta para darlle unha volta completa, en plan positivo sempre, para mellorar o sistema de acceso aos postos de traballo nesta Diputación de Lugo. Naquel momento pediúsenos por parte da Presidencia que retiráramos a proposta e que se comprometían antes do verán de 2017 a traer unha proposta para que puidéramos a este pleno, para que puidéramos emendar, para que puidéramos facer suxestións, etc. Estamos xa entrando no verán de 2018 e ainda non sabemos nada do tema, co cal parecenos que sería casi unha débeda, non, por parte deste Goberno de traer esta proposta a este pleno para poder falar dese tema tan importante para o que é a imaxe da propia institución na sociedade. E a parte disto tamén hai que dicir, xa entrando máis nos puntos concretos deste tema, que aquí estamos falando de un sistema de emprego, dun RPT un tanto atípica, non? Eu acostumo dicir que eu sou un funcionario tamén, pertenezo á Administración Educativa neste caso, hai un exemplo que poño moitas veces falando desto, non? Que no caso dun instituto, por exemplo, a diferencia que hai entre o salario máis baixo do traballador que menos cobra e o salario do traballador que máis cobra, neste caso sería un director ou unha directora, pois como moito multiplica por 2 veces e media un salario ou outro. Aquí estamos nunha institución onde o salario máis pequeno multiplícase por máis de 5, o salario máis grande multiplica por máis de 5 o máis pequeno. Cuestión que non nos parece moi de recibo, sobre todo falando, lóxicamente, dos que menos cobran, non? Ben, a parte diso, temos cuestións que pasaron aquí, que se den lendo, botando un ollo ao que é as propias alegacións, que non entendemos moi ben a que se debe, non? Aquí hai servizos onde, de repente, se dá un cambio de criterio e se decide que eses servizos poden ser desempeñados, ese traballo poden ser desempeñados, por exemplo, por administrativos. Eu non me vou a meter na cuestión técnica se o poden facer ou non. Eu que se vin nas propias alegacións, nas propias contestacións do servicio de persoal, é que non estaba fundamentado para nada a razón pola que se facía ese cambio.
Pode ser que, chegado un momento, se decida que un posto de traballo pode ser desempeñado por unha persoa con menor titulación. Vale, pudera ser o caso. Pero aquí non entendo por que hasta agora, por exemplo, o xefe de servizo de actas, que temos aquí a compañeira ademais, que fai ese traballo, ou a xefa de servizo de tesorería, etc., etc., e hasta agora tiñan que ser titulados universitarios, diplomados, o que se chaman A2, e agora, sin saber moi ben por qué, sin argumentalo, poden ser desempeñados, por exemplo, por persoal administrativo. Non entendemos a razón e nin entendemos por que non se atendeu esas alegacións. Tampouco podemos entender por que quedan dous xefes de servicio de nivel 4 somente nesta Diputación. Home, podemos entendelo e sabémolo cando vemos os nomes das persoas que quedan nese nivel 4, non? Pero parécenos que non é de recibo e, desde logo, estáse cometendo unha inmensa injusticia con estas dúas persoas que levan feito un traballo moi importante ao longo destes anos nesta Diputación. E dicir tamén que, neste caso, o BNG vamos a ter, porque ten unha cousa positiva este acordo, unha cousa que valoramos de xeito moi positivo, que é o feito de que se melloren de forma importante os postos de entrada nesta Diputación. Dicía ao principio que o salario máis alto multiplica por 5 ou máis o salario máis pequeno, e con esta RPT, teóricamente, mellórase un pouco esa cuestión. Creo que non é suficiente, pero polo menos empréndese un camiño. Ese é o que nos leva a, cando menos, co voto do BNG, non impedir que se aprobe, e por iso nos vamos a abster. E tamén xa anunciamos como traballo futuro, independentemente do que pase ca votación aquí, independentemente se aproba ou non este RPT, dende o BNG, cara aos orzamentos do ano 2019, tocaría, vamos a intentar ou vamos poñer condicionantes con respecto a estes traballadores que cobran menos de 18.000, menos de 20.000 euros nesta Diputación. Non pode ser que haxa estas diferencias, nesse sentido, pois poñeremos a traballar para, en próximos exercicios, compensar dunha maneira ou doutra a eses traballadores que teñen os salarios máis baixos nesta institución. 3 minutos o vocero do Goberno. Bueno, vamos a ver. Primeiro, decir que non vamos a retirar esta proposta. A proposta, basicamente, é a mesma que se veu aquí ao pleno pasado, cos informes necesarios para que pasara ao pleno. Non sei por que fan alusión a que dice o informe do jefe de Recursos Humanos, non sei exactamente en que detalle lle miraron aí, porque a verdade non o teño aquí diante. O único que sei é que esta é unha negociación que se fai con todos os sindicatos representativos da Diputación Provincial, na que se aproban unhas condicións de traballo, é dicir, na RPT, e se marcan uns condicionantes Bueno, bons días a todos. Comenzamos o pleno ordinario do 27 de marzo de 2018 cos seguintes puntos na orde do día. Primeiro punto. Primeiro, a aprobación. Se procede á acta da sesión ordinaria celebrado o pasado 27 de febreiro. Hai unanimidade. Segundo punto. Segundo, proposta de aprobación definitiva do acordo da Mesa Xeral de Negociación de 1 de decembro de 2017 sobre o sistema de avaliación de desempeño, procedimento de revisión da avaliación individual e creación da Comisión Técnica de Revisión na evaluación, conciliación do sistema de carreira horizontal e revisión e modificación parcial da relación de postos de traballo da Deputación Provincial de Lugo.
6 minutos ao vocero do Goberno. Bueno, en principio creo que non me farían falta os 6 minutos, porque trátase de unha ratificación dun acordo dun pleno anterior, no que se trae a aprobación definitiva, despois de haber presentado desde os diferentes colectivos algunhas reclamacións ao acordo. Eran todas reclamacións individuales, e atendéronse unha parte e outra parte non se atendeu. Entendemos que non tiñamos que atendelas, co cual, pois, en principio, salvo dudas, é a proposta que ven ao pleno. Seis minutos ao vocero do Partido Popular. Gracias, señor presidente. Bos días. Vamos a ver, nos entendemos que esta RPT, que efectivamente pois ven de algún xeito a poder mellorar a situación de parte dos funcionarios e do personal laboral desta institución, é un tema sensible, é un tema no que nós sempre estaremos a favor de que se podan mellorar as condicións laborais de todos os traballadores desta institución, que ademais entendemos que son a parte máis importante dela. Pero entendemos que, e así nos lo dice tanto o informe da interventora como o informe do director de Recursos Humanos, non vai entrar en vigor hasta que se aprobe, por lo menos totalmente, a Lei de Presupostos Xerales do Estado. E dado que houve un número moi importante de alegacións, suxerencias por parte de distintos traballadores, nos entendemos que deberíamos deixala encima da mesa, porque creemos que houve cuestións, que houve alegacións presentadas por funcionarios que foron desestimadas, que entendemos que podrían ter estimación, e como, ademais, lendo literalmente o que nos dice o informe do director de Recursos Humanos, que dice, en calquer caso, co obxecto de acadar o maior nivel de seguridade xurídica, parece aconsellable demorar a súa aplicación, no que afecta ao gasto ata a entrada en vigor da Lei de Orzamentos Xerais do Estado para 2008 ou normativa que o sustituya. Por tanto, no, señor presidente, nesta primeira intervención, o que lle pedimos é que en aras de buscar o consenso de todos os grupos políticos e poder levar adiante unha relación de postos de traballo que beneficie a todos os traballadores e que esas sugerencias presentadas que non foron alegadas que se retire da orden do día, podendo tramitalo cando teñamos presupostos ou estean atendidas esas reclamacións. Ademais, entendemos que debería ser preceptivo, sobre todo cando na aprobación inicial que fixemos no pleno do mes pasado se falaba de que algún funcionario había presentado unha alegación onde, de alguna maneira, nos responsabilizaba de que podía haber presuntas ilegalidades e, por tanto, caía sobre nós esa responsabilidade, entendemos que sería preceptivo que houbera un informe do secretario, dado que este RPT descansa, aparte sobre o informe da interventora, que é obligatorio, sobre o director de Recursos Humanos. Entonces, entendemos que por darlle unha seguridade xurídica aos funcionarios e saber que estamos aprobando algo legal, atendendo ás reclamacións presentadas, o que lle pedimos é que, hasta que teñamos ese informe xurídico do propio secretario, que se retire da orden do día, e digo no sentido de poder favorecer entre todos que se aprobe unha relación de postos de traballo que sea acorde cas necesidades dos traballadores. Decir que o propio secretario xeral desta institución é un dos alegantes, dos que presenta unha alegación que non se atende e que entendemos que deberíamos, de alguna maneira, poder darlle cabida ou unha explicación máis coherente por que algunhas alegacións se desestiman. Por tanto, a petición é que poda quedar encima da mesa para arranxar estes problemas que eu creo que teñen solución. Gracias. 6 minutos ao vocero do BNG. Moi bons días a todos e a todas. Benvidos as persoas que nos acompañan hoxe neste pleno de agosto. Vira un pleno destes e ter o
os pabellóns arriba con xente, non? A máis xente con distintas reivindicacións, por decirlo de unha maneira, non? A ver se collemos esa costume pasa en cada un dos plenos que temos nesta institución. Indo ao que nos atañe, dende o BNG, vámonos a abster na votación desta RPT, a pesar de que na aprobación inicial votáramos a favor no seu momento, e vámonos a facer por varios motivos. En primeiro lugar, compartimos parte da argumentación do compañeiro, do portavoz do Partido Popular no sentido da inseguridade xurídica, non só por a propia manifestación do xefe de Servicios de Recursos Humanos, senón tamén, dado que estamos nunha situación onde se están a revisar o que aquí se leva votando durante 2 legislaturas, cando menos, eu creo que de aquí en diante, cando menos, desde o grupo do BNG, vámonos medir moito cada vez que teamos que votar a favor dunha proposta, porque está dando moitas voltas e nunca sabemos o que pode pasar no futuro. Máxime, cando temos a plena convicción de que hai recursos, de que hai alegacións presentadas que non foron atendidas, que no caso que sigan a súa tramitación xudicial, desde o noso punto de vista, a nosa humilde opinión, pois van ser aceptadas, por menos unha boa parte delas no xulgado, non? Non nos parece que seña moi procedente que unha cuestión tan importante como o RPT, ao final teñen que ser os xuíces que determinen a súa trayectoria, por así dicirlo. E, por outra banda, eu creo que tamén é xusto dicir que existen unha serie de incomplementos, neste caso do Goberno da Diputación, en cuestións de persoal, neste caso, co propio grupo do BNG, que tamén nos levan a costarnos moito votar unha proposta deste tipo a favor. Insisto que nos vamos a abster, tampouco vamos a votar en contra. Aquí, hai xa máis dun ano, o BNG trouxe unha proposta para darlle unha volta completa, en plan positivo sempre, para mellorar o sistema de acceso aos postos de traballo nesta Diputación de Lugo. Naquel momento pediúsenos por parte da Presidencia que retiráramos a proposta e que se comprometían antes do verán de 2017 a traer unha proposta para que puidéramos a este pleno, para que puidéramos emendar, para que puidéramos facer suxestións, etc. Estamos xa entrando no verán de 2018 e ainda non sabemos nada do tema, co cal parecenos que sería casi unha débeda, non, por parte deste Goberno de traer esta proposta a este pleno para poder falar dese tema tan importante para o que é a imaxe da propia institución na sociedade. E a parte disto tamén hai que dicir, xa entrando máis nos puntos concretos deste tema, que aquí estamos falando de un sistema de emprego, dun RPT, un tanto atípica, non? Eu acostumo dicir que eu son funcionario tamén, pertenezo á Administración Educativa neste caso, hai un exemplo que poño moitas veces falando desto, non? Que no caso dun instituto, por exemplo, a diferencia que hai entre o salario máis baixo do traballador que menos cobra e o salario do traballador que máis cobra, neste caso sería un director ou unha directora, pois como moito, multiplica por 2 veces e media un salario ou outro. Aquí estamos nunha institución onde o salario máis pequeno multiplícase por máis de 5, o salario máis grande multiplica por máis de 5 o máis pequeno. Cuestión que non nos parece moi de recibo, sobre todo falando, lóxicamente, dos que menos cobran, non? Ben, a parte diso, temos cuestións que pasaron aquí, que se den lendo, botando un ollo ao que as propias alegacións, que non entendemos moi ben a que se debe, non? Aquí hai servizos onde, de repente, se dá un cambio de criterio e se decide que eses servizos poden ser desempeñados, ese traballo poden ser desempeñados, por exemplo, por administrativos. Eu non me vou a meter na cuestión técnica se o poden facer ou non. Eu que se vin nas propias alegacións, nas propias contestacións do servicio de persoal, é que non estaba fundamentado para nada a razón pola que se facía ese cambio. Pode ser que, chegado un momento, se decida que un posto de traballo pode ser desempeñado por unha persoa con menor titulación. Vale, pudera ser o caso. Pero aquí non entendo por que hasta agora, por exemplo, o xefe de servicio de actas, que temos aquí a compañeira ademais, que fai ese traballo, ou a xefa de servicio de tesorería, etc., e hasta agora tiñan que ser titulados universitarios, diplomados, o que se chaman A2, e agora, sin saber moi ben por qué, sin argumentalo, poden ser desempeñados, por exemplo, por persoal administrativo. Non entendemos a razón e nin entendemos por que non se atendeu esas alegacións. Tampouco podemos entender por que quedan 2 xefes de servicio de nivel 4 somente nesta Diputación.
Home, podemos entendelo, e sabémolo cando vemos os nomes das persoas que quedan nese nivel 4, non? Pero parecenos que non é de recibo e, de logo, estáse cometendo unha inmensa injusticia con estas dúas persoas que levan feito un traballo moi importante ao longo destes anos nesta Diputación. E dicir tamén que, neste caso, BNG, vamos a ter, porque ten unha cousa positiva este acordo, unha cousa que valoramos de xeito moi positivo, que é o feito de que se melloren de forma importante os postos de entrada nesta Diputación. Dicía ao principio que o salario máis alto multiplica por 5 ou máis o salario máis pequeno, e con esta RPT, teóricamente, mellórase un pouco esa cuestión. Creo que non é suficiente, pero polo menos empréndese un camiño. Ese é o que nos leva a, cando menos, co voto de BNG, non impedir que se aprobe, e por iso nos vamos a abster. E tamén xa anunciamos como traballo futuro, independentemente do que pase ca votación aquí, independentemente se aproba ou non este RPT, dende o BNG, cara aos orzamentos do ano 2019, tocaría, vamos intentar, ou vamos poñer condicionantes con respecto a estes traballadores que cobran menos de 18.000, menos de 20.000 euros nesta Diputación. Non pode ser que haxa estas diferencias, nesse sentido, pois poñeremos a traballar para, en próximos exercicios, compensar dunha maneira ou doutra a eses traballadores que teñen os salarios máis baixos nesta institución. 3 minutos o vocero do Goberno. Bueno, vamos a ver. Primeiro, decir que non vamos a retirar esta proposta. A proposta, basicamente, é a mesma que se veu aquí ao pleno pasado, cos informes necesarios para que pasara ao pleno. Non sei por que fan alusión a que dice o informe do jefe de Recursos Humanos, non sei exactamente en que detalle lle miraron aí, porque a verdade non o teño aquí diante. O único que sei é que esta é unha negociación que se fai con todos os sindicatos representativos da Diputación Provincial, na que se aproban unhas condicións de traballo, é dicir, na RPT, e se marcan uns condicionantes Bueno, bons días a todos. Comenzamos o pleno ordinario do 27 de marzo de 2018 cos seguintes puntos na orde do día. Primeiro punto. Primeiro, a aprobación. Se procede á acta da sesión ordinaria celebrado o pasado 27 de febreiro. Hai unanimidade. Segundo punto. Segundo, proposta de aprobación definitiva do acordo da Mesa Xeral de Negociación de 1 de decembro de 2017 sobre o sistema de avaliación de desempeño, procedimento de revisión da avaliación individual e creación da Comisión Técnica de Revisión na evaluación, consideración do sistema de carreira horizontal e revisión e modificación parcial da relación de postos de traballo da Deputación Provincial de Lugo. Sí. 6 minutos o vocero do Goberno. Bueno, en principio creo que non me farían falta os 6 minutos, porque trátase de unha ratificación dun acordo dun pleno anterior, no que se trae a aprobación definitiva, despois de haber presentado desde os diferentes colectivos algunhas reclamacións ao acordo. Eran todas reclamacións individuales, e atendéronse unha parte e outra parte non se atendeu. Entendemos que non tiñamos que atendelas,
co cual, pois, en principio, salvo dudas, é a proposta que ven ao pleno. Seis minutos o voceiro do Partido Popular. Gracias, señor presidente. Bos días. Vamos a ver, nos entendemos que esta RPT, que efectivamente pois ven de algún xeito a poder mellorar a situación de parte dos funcionarios e do personal laboral desta institución, é un tema sensible, é un tema no que nós sempre estaremos a favor de que se podan mellorar as condicións laborais de todos os traballadores desta institución, que ademais entendemos que son a parte máis importante dela. Pero entendemos que, e así nos lo dice tanto o informe da interventora como o informe do director de Recursos Humanos, non vai entrar en vigor hasta que se aprobe, por lo menos totalmente, a Lei de Presupostos Xerales do Estado. E dado que houve un número moi importante de alegacións, suxerencias por parte de distintos traballadores, nos entendemos que deberíamos deixala encima da mesa, porque creemos que houve cuestións, que houve alegacións presentadas por funcionarios que foron desestimadas, que entendemos que podrían ter estimación, e como, ademais, lendo literalmente o que nos dice o informe do director de Recursos Humanos, que dice, en calquer caso, co obxecto de acadar o maior nivel de seguridade xurídica, parece aconsellable demorar a súa aplicación, no que afecta ao gasto ata a entrada en vigor da Lei de Orzamentos Xerais do Estado para 2008 ou normativa que o sustituya. Por tanto, no, señor presidente, nesta primeira intervención, o que lle pedimos é que en aras de buscar o consenso de todos os grupos políticos e poder levar adiante unha relación de postos de traballo que beneficie a todos os traballadores e que esas sugerencias presentadas que non foron alegadas que se retire da orden do día, podendo tramitalo cando teñamos presupostos ou estean atendidas esas reclamacións. Ademais, entendemos que debería ser preceptivo, sobre todo cando na aprobación inicial que fixemos no pleno do mes pasado se falaba de que algún funcionario había presentado unha alegación donde, de alguna maneira, nos responsabilizaba de que podía haber presuntas ilegalidades e, por lo tanto, caía sobre nós esa responsabilidade, entendemos que sería preceptivo que houbera un informe do secretario, dado que este RPT descansa, aparte sobre o informe da interventora, que é obrigatorio, sobre o director de Recursos Humanos. Entonces, entendemos que por darlle unha seguridade xurídica aos funcionarios e saber que estamos aprobando algo legal, atendendo ás reclamacións presentadas, o que lle pedimos é que, hasta que teñamos ese informe xurídico do propio secretario, que se retire da orden do día. E digo no sentido de poder favorecer entre todos que se aprobe unha relación de postos de traballo que sea acorde cas necesidades dos traballadores. Decir que o propio secretario xeral desta institución é un dos alegantes, dos que presenta unha alegación que non se atende e que entendemos que deberíamos, de alguna maneira, poder darlle cabida ou unha explicación máis coherente por que algunhas alegacións se desestiman. Por tanto, a petición é que poda quedar encima da mesa para arranxar estes problemas que eu creo que teñen solución. Gracias. 6 minutos o voceiro do BNG. Moi bons días a todos e a todas. Benvidos as persoas que nos acompañan hoxe neste pleno de agosto. Vira un pleno destes e ter pois os pabellóns arriba con xente, non? A máis xente con distintas reivindicacións, por decirlo unha maneira, non? A ver se collemos esa costume pasa en cada un dos plenos que temos nesta institución. Indo ao que nos atañe, dende o BNG, vámonos a abster na votación desta RPT, a pesar de que na aprobación inicial votáramos a favor no seu momento, e vámoslo facer por varios motivos. En primeiro lugar, compartimos parte da argumentación do compañeiro, do portavoz do Partido Popular no sentido da inseguridade xurídica, non só por a propia manifestación do xefe de Servicios de Recursos Humanos, senón tamén, dado que estamos nunha situación onde se están a revisar o que aquí se leva votando durante 2 legislaturas, cando menos, eu creo que de aquí en diante, cando menos, dentro do grupo do BNG, vámonos medir moito cada vez que teamos que votar a favor dunha proposta, porque estas
está dando moitas voltas e nunca sabemos o que pode pasar no futuro. Máxime, cando temos a plena convicción de que hai recursos, de que hai alegacións presentadas que non foron atendidas, que no caso que sigan a súa tramitación xudicial, desde o noso punto de vista, a nosa humilde opinión, pois van ser aceptadas, por menos unha boa parte delas no xulgado, non? Non nos parece que seña moi procedente que unha cuestión tan importante como o RPT, ao final teñen que ser os xuíces que determinen a súa trayectoria, por así decirlo. E, por outra banda, eu creo que tamén é xusto dicir que existen unha serie de incomplementos, neste caso do Goberno da Diputación, en cuestións de persoal, neste caso, co propio grupo do BNG, que tamén nos levan a costarnos moito votar unha proposta deste tipo a favor. Insisto que nos vamos a abster, tampouco vamos a votar en contra. Aquí, hai xa máis dun ano, o BNG trouxe unha proposta para darlle unha volta completa, en plan positivo sempre, para mellorar o sistema de acceso aos postos de traballo nesta Diputación de Lugo. Naquel momento pediúsenos por parte da Presidencia que retiráramos a proposta e que se comprometían antes do verán do 2017 a traer unha proposta para que puidéramos a este pleno, para que puidéramos enmendar, para que puidéramos facer suxestións, etc. Estamos xa entrando no verán 2018 e ainda non sabemos nada do tema, co cal parecenos que sería casi unha débeda, non, por parte deste Goberno de traer esta proposta a este pleno para poder falar dese tema tan importante para o que é a imaxe da propia institución na sociedade. E aparte disto tamén hai que dicir, xa entrando máis nos puntos concretos deste tema, que aquí estamos falando de un sistema de emprego, dun RPT, un tanto atípica, non? Eu acostumo dicir que eu son funcionario tamén, pertenezo á Administración Educativa neste caso, hai un exemplo que poño moitas veces falando desto, non? Que no caso dun instituto, por exemplo, a diferencia que hai entre o salario máis baixo do traballador que menos cobra e o salario do traballador que máis cobra, neste caso sería un director ou unha directora, pois como moito multiplica por 2 veces e media un salario ou outro. Aquí estamos nunha institución onde o salario máis pequeno multiplícase por máis de 5, o salario máis grande multiplica por máis de 5 o máis pequeno. Cuestión que non nos parece moi de recibo, sobre todo falando, lóxicamente, dos que menos cobran, non? Ben, a parte diso, temos cuestións que pasaron aquí, que se den lendo, botando un ollo ao que as propias alegacións, que non entendemos moi ben a que se debe, non? Aquí hai servizos onde, de repente, se dá un cambio de criterio e se decide que eses servizos poden ser desempeñados, ese traballo poden ser desempeñados, por exemplo, por administrativos. Eu non me vou a meter na cuestión técnica se o poden facer ou non. Eu que se vin nas propias alegacións, nas propias contestacións do servicio de persoal, é que non estaba fundamentado para nada a razón pola que se facía ese cambio. Pode ser que, chegado un momento, se decida que un posto de traballo pode ser desempeñado por unha persoa con menor titulación. Vale, pudera ser o caso. Pero aquí non entendo por que hasta agora, por exemplo, o xefe de servicio de actas, que temos aquí a compañeira ademais, que fai ese traballo, ou a xefa de servicio de tesorería, etc., e hasta agora tiñan que ser titulados universitarios, diplomados, o que se chaman A2, e agora, sin saber moi ben por qué, sin argumentalo, poden ser desempeñados, por exemplo, por persoal administrativo. Non entendemos a razón e nin entendemos por que non se atendeu esas alegacións. Tampouco podemos entender por que quedan 2 xefes de servicio de nivel 4 somente nesta Diputación. Home, podemos entendelo e sabémolo cando vemos os nomes das persoas que quedan nese nivel 4, non? Pero parécenos que non é de recibo e, desde logo, estáse cometendo unha inmensa injusticia con estas 2 persoas que levan feito un traballo moi importante ao longo destes anos nesta Diputación. E dicir tamén que, neste caso, o BNG vamos a abster porque ten unha cousa positiva este acordo, unha cousa que valoramos de xeito moi positivo, que é o feito de que se melloren de forma importante os postos de entrada nesta Diputación. Dicía ao principio que o salario máis alto multiplica por 5 ou máis o salario máis pequeno e con esta RPT, teóricamente, mellórase un pouco esa cuestión. Creo que non é suficiente, pero polo menos empréndese un camiño. Ese é o que nos leva a, cando menos, co voto do BNG, non impedir que se aprobe e por iso nos vamos a abster. E tamén xa anunciamos como traballo futuro, independentemente do que pase ca votación aquí, independentemente se aproba ou non este RPT, dende o BNG, cara aos orzamentos do ano 2019, tocaría,
Vamos intentar ou vamos poñer condicionantes con respecto a estes traballadores que cobran menos de 18.000, menos de 20.000 euros nesta Diputación. Non pode ser que haxa estas diferencias, nesse sentido, pois poñeremos a traballar para, en próximos exercicios, compensar dunha maneira ou doutra a eses traballadores que teñen os salarios máis baixos nesta institución. 3 minutos o vocero do Goberno. Bueno, vamos a ver. Bueno, primeiro, decir que non vamos a retirar esta proposta. A proposta, basicamente, é a mesma que se veu aquí ao pleno pasado, cos informes necesarios para que pasara ao pleno. Non sei por que fan alusión a que dice o informe do jefe de Recursos Humanos, non sei exactamente en que detalle lle miraron aí, porque a verdade non o teño aquí diante. O único que sei é que esta é unha negociación que se fai con todos os sindicatos representativos da Diputación Provincial, na que se aproban unhas condicións de traballo, é dicir, na RPT, e se marcan uns condicionantes